tal? Como están? Benvidos a unha nova xeira da Liga dos Cantantes Extraordinarios. Este programa que conta cun elenco de voces inconmensurables e tamén cun xurado que hoxe é algo escaso. Que pasa? Mon, pode sempre, pa. Pili, que pasou? No, pode sempre non, Paco. Ainda non empezamos, xa estamos toleando a cabeza. Sempre. Tanto perreo, eu non sei que é o perreo. Pero vamos a ver, Pili, o perreo se leva ahora. Non se levan os pasos dobles de 50 anos, entende? Que cousa elegante. Cousa elegante a 50 metros un do outro. Home, claro. Ahora estás a rastrejarvos aí toda a noite, un contra o outro. Así están os pantalóns todos rosados. Bueno, pois que... No. Mira. Eso de darlle bo uso, Pili. Hai que rastrejarse no baño antes de sair da casa e deixarse de tonterías. Mira, eu xa noche dixo. Que? Relásate estou, e deixate levar e disfruta do perreo. Se encantan unhas rancheiras, nos xa imos ben. Nos preferimos perreo e poñernos a cen. Un paso doble comigo e poñote a andar, meu rapaz. Contigo non bailo, piliña, a ver se vas contracturar. Pensiad que non, e se te deixo perrear. Ai, ojo, sí. Pois vente. Que prisa tes? Caliente hasta esperar que a liga empeza xa. Por eso vente, olvídame o nombre, as leiras, os cartos e pasa pra festa. Que arranque Pili, pos me hacer. Deixa os problemas na casa, as letras do coche e maila e hipoteca. Se esto no paro, que máis ten? Deixa, atendos cantantes, verás que maravilla, que el lobo te sorprende. E foro mal rollo, porque para eso é tempo de festa. Esta noite eu estou contenta. Os casadeiros veñen encantados. Está buscando. Temos un público entregado. Os cantantes extraordinarios. Casadeiros preparados. Esta noite imos arrasar. Os casadeiros xa están aquí para triunfar. E cando imos a unha festa, ninguén nos pode parar. Se un día te sintes atrapada, as orquestas paran de bailar. Os casadeiros xa están aquí para triunfar. E cando imos a unha festa, ninguén nos pode parar. Por iso aquí non falto a festa que ando vestí. Festa, que fantástica, fantástica esta festa. Que fantástica, fantástica esta festa. Unha festa con amigos como a ti. Festa satela de casela, se arriba a Baia e español, e verbena en Burela, e por con a botella no festón. E que? E que me dices da Xunqueira, e por care Vilalba en Burela, porque da festa somos todos nós. Jurado extraordinario. Bueno, ide rápidamente a ocupar as vosas posicións, porque xa temos que comenzar. Piliña, moi ben. Moitas gracias, Pablo. Gustoume iso de esquecer a hipoteca, sobre todo da hipoteca. Non sei se do banco estará tan de acordo, pero bueno. Bueno, maravilloso. Vou poñer un pouco de orden, A ver, as bancadas, por favor. A verdade é que revolucionáchelas a todos, Usa faceta tú, a César, non a conocía. Como lle dou a cintura, verdad? Un nove César esta noite. Pili, chegou a túa quenda. A ver, vamos propoñer outra... Pois hoxe vou ir cunha muller. Ajá. Vou ir con un bozarrón que tamén temos aquí na Liga dos Cantantes, que é Rosa do Mar. Ximos con Rosa Ramar. Como ten un bozarrón espectacular, Rosa, eu tamén escollí un tema esta noite dunha das máis grandes do noso país, que é a gran Rocío Jurado. A mellor. Vaiche ben, gustache Rocío? Encántame Rocío Jurado.
Paco, Paco, sí, un momento, sí. Porque xa que falou Pili de Rocío Jurado, sí, acabo sí. de recordar, sí. Para que vese que os millennials somos xente, Que foi? Acá. Temos un regaliño para ti, Pili. Todo coqueto. Home, que bonito, todo coqueto. Que bonito. Sí, de parte miña e da miña bancada, por suposto. Medo me das. Pero podo abrilo? Debes abrilo. Isto que é? Isto é un insulto. Uau! Isto que é? Que isaraste da tua talla, eh? Que sexy, Esa é da tua talla que me dixo da tienda. Pero ti... Ti pes que son unha Barbie aquí, nena. Pero escoño, dixo má da tienda... Pero que son unha Barbie. Que había que levar dúas tallas menos, vale? Entón agora vou cantarvos. Como unha androia que case nin respira. Como unha androia marcando a figura. Apretadiña esta faixa dunha vida. Como unha androia. Pelo tique na bolsa, por si non che vale. Fantástica, Pili, fantástica. Por certo, que canción lle propoñemos entón? Como unha androia ou calé? Como unha eu que sei, eu xa... Eu despistoume isto un pouco aquí. E que che parece? Antes Lucía falaba dos dúos e un dúo que... Sí. E con quen queres que faga o dúo, Rosa? Pois eu quero un dúo con dos grandes, con Noli. Con Noli. Muy ben. Que canción? Noli vai ser esta noite Juan Pardo, Rocío Xurado. Temos aquí. Vaille decir a Rosa por que me habrás besado. Por qué? Que se parece? Xa empezamos a sacar. Xa empezamos a sacar secretos. Cosas aquí, porque me habrás besado, me habrás... Por certo, Noli fora de concurso, non? El vai apoyando a Rosa, vai pero apoyando, a canción, sí, sí, sí. A participación é de Rosa. De Rosa, de Rosa. Temos pero vai acompañar hoxe Noli. Bravo, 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 gracias. Bravo, bravo. Excelente acompañamiento, Noli, moi ben. Temazo, elegancia. Bueno, non me toca a min ponderalos porque eu vou manterme no meu papel. Menudo Pili. Equipazo. Menudo equipazo. Rosa, Noli, noraboa. Ah, que sí. Uxéstermos pelos de punta, palabra. Moi ben, moi ben. Noraboa. Quen empeza a valoración? O rapaz das gafas... Si ve algo, pode puntuar. Sí. Emocionado. Estás emocionado. É sensible, sí. Pobre, un aplauso para o rapaz, que é sensible. Rapaz, pobriño. Pero puntúa, neno. Dalle a puntuación. Pili, hai que comprar un sonotone. Se apuntuei, diño un 8. Non rompa a magia, por favor, Non vai o ben. Estaba apretando demasiado, non vai o ben. Que maravilla, isto é a música, é dicir, cando nos fai emocionar hasta mon, isto xa non hai palabras. Ademais, a combinación estuvo super bonita. Non chore máis, tampouco. Todos chorando. Lito. Final vai ser un valle de lágrimas. Emocionoume mon, de verdad. A prata xa baja, ou que? Todo pasando fatal esta noite. Bueno, vamos con as quiscan. É pa que quere traer un can ao programa ahora. Pa que quere traer un can ao programa ahora? Pero, que é iso de Kiss Cam? Kiss Cam é o que ponen na Super Bowl. Super Bowl. Ai, eu pensei que era un animal. É unha cámara que enfoca, aparece, se cando se enfoca, salen por un pantallón e teñen que darse un bico. Xusto. Por exemplo, se non se enfocan a ti e a Lito ahora, terías que dar un bico. Exactamente. É como sei que me está enfocando. Pois aparecerías a pantalla. Vou aceptar. Ai, acabara. A ver, a ver. Benvida, Alejandra. O que poida decir de ti, xa sabes que non sería ben porque te quero moitísimo. Pero a miña puntuación esta noite para ti un 8. Moitas gracias. A Julio Iglesias. Cuidado, Que gusta a todo o mundo. Ai, Charlito. Dime. É porque número de fillos vai, xa é. Creo, no, 5, creo. Que 5? Cinco. Mira, 5 xa os tiña que andar entrei en panorama. Se levo 25 ou 26 anos. Claro, ten que andar por os 12. Por os 12. Son exclusivos. Pero fíxate no detalle. Que bonito. No, por eso, ten aquí un detalle de tal. En fin. Hola. Imos caro escenario, logo si acaso. A ver, Pili, que pasa? Non elixen ben ou que? Elixiche, vai a dous pés pon banco elixen esta noite para cantar esta canción. Vai a dous, que imagínate de verdade un dúo entre estes dous. Isto pode ser, mi má. Neniño, os zapatos brillan que dá justo, meu neno. Moi ben, a mí gustou moita interpretación de Torero, moi simpática, como sempre, Diego, de César, por suposto. Un 7 che vou dar esta da noite. Gracias, Fili. Está revolucionado. Que, de verdade que había un revuelo aquí no meu cariñeiro, que pasou? Os abuelos están alteradiños, Gustoulle os movimentos de cadeira e esas cousas.
Deixa de sobornar ao meu público, ao meu, a miña bancada. Gostou por máis a canción ou o rapaz? Un rapaz, sabía eu. Por eso están así todas. Veñen sin medicar tamén as cousas como son. Sí. Vas allí como a min. Ainda é moi cedo para tomar a pastilla, pero... No, pero escoitame unha cousa, Pili. Que foi? Antes dixo... Na eu deixo-me subornar. No vídeo presentación, sí. Dixo que él tamén traballou no sector da enfermería. Pois o millor xa convalida por tres ou catro medicamentos, Néstor en sí. A música é un medicamento. Nunca se sabe. Acabo de enterar tamén de que está vivindo en Cacheiras. Está vivindo en Cacheiras. Sodes veciños. Somos veciños, xa tomamos un café. Estoy viviendo en Boquizón, pero la guardería de mi hijo es en Cacheiras. Ah, vale, sí, sí, sí. Pero bueno, somos vecinos, ¿eh? Así bueno, que... Néstor, eu deixo-me subornar por unha semana nas Canarias. Ajá. E douche 8 puntos esta noite. Lauriña, espectacular. Eu había momentos en que vi a María Ximénez nese escenario. Un 10, Laura. ¡Ole! ¡Sí, señora! ¿Cómo va a ser válido? Pero ela, que eu te quero ben. Casar, fai ben. Algún casadeiro lle cambia? Ah, bueno, mira, pero hay que sí, señora, que hay que dormir a gente, dije que sí, el ojo. Semana pasada dijeron, pa' semana trae pinchoteos. Es Peque. ¿Qué fue Peque. Fue Peque. Era otro eso, nada. Ten razón. En este caso, normalmente no na ten, pero en este caso ten razón. O otro día Peque prometeu os pinchos. ¿Qué pensas? ¿Que non vai cumplir? A mí vale. Hombre, claro, pues aquí non me está. ¿Qué vai cumplir? Quería traer chourizos para ti. No, ahí venían as galletas. Sí, oye. Señor. E aí aparece Kevin. Kevin. Bueno, un fuerte aplauso para Kevin. Riquísima, Peque. O da letra, unha tontería sin importancia. Dos cantantes que hai aquí, a ver que non se equivocou. Nunca que tira a primeira pedra, entende? É verdad. Cuidadito. É verdad. Pero ti seguiste no escenario como un señor. Non che amedrentou nada, se non sabías inventáchela. Un 8, Peque. Pili. Que nos queda, Paquiño? Pois Noli, que quedamos se levante Noli. Noli. Por Dios. Temos. Tiña ganas de salir esta noite, home. Pues ven pa aquí. De verdad que sí, porque isto está se nos indo das mans. Nais que queren liarse con César, pico solito na cabeza, esto de que ahora comendo xente aquí no plató, e bueno, eu creo que necesitamos pois un poquinho de rigor. Que canción lle encargamos? Estamos na Flor de Montouto, unha Abegondo. Que che parece si vamos pa Santiago? A Santiago, boy! Ah, pois para... Iba mangada a puntuar, pero non me toca puntuar. Se iba lanzada, Noli. Polo menos un tema que che foi acorde co que decir. Bravo! Menos mal! Aleluya! Nora boa, Noli. Moitas gracias, Pili. Empezamos con coas votacións. Que pasa, mon? Tende sentido. Empezo eu. Bueno, por desgracia, a nós este tema, Pili, deuche dicir o mismo que lle dicen antes a Lito. Sustouche. Non nos convence moito. Como no? Que non? Estuvemos aí pero, un pouco tal, pero, non nos convence. No. Nós vamos a dar un 6. Bueno, xa empezamos, claro. Van cantar os dous temas da escolla de Pili, dos a vos. Atención, porque temos bolero e ranchera. Atención, Pili, estarás contenta. Home, non vou estar contenta. Por Dios, un bolero fermosísimo. Pa bailar apretadiño. É unha ranchera. Pois pa... ándele, empezamos por México. Por donde que? César Romero. Grandísimos finalistas no programa de hoxe. Que difícil. Wow. Non é doado. Wow. Ninguén dixo que fora doado. Busca súas cargas. Só de xurado. Chegou o momento de que cada un se relacione co seu público, decidan un nome, logo entre vos tedes outros 30 segundos e tedes que darme o nome do gañador de hoxe. Vale, pues vamos alá. Venga, vamos a consultar rápidamente. Hoxe, de verdade, é super difícil. A ver, nais.
Jurado, tenéis que acelerar un poco. Un momento. Seis, seis que hay presión. Pero seis, seis, intento. Ya está. Cape, por favor. Vamos a ver. Recolle más gaseta con ponemos por aquí. Esto es fácil, La verdad que fue das más complicado. Oxe, Paco, oxe.